Por iso consideramos que urxente que o presidente da Xunta compareza no Parlamento de Galiza para informar sobre a situación das residencias de maiores e as medidas que se van a adoptar para frear os contagios e salvagardar a saúde das persoas no final da súa vida. E queremos insistir en que a Xunta ten que tomar medidas máis drásticas e de alcance. Intervir todas as residencias de maiores mentres dure esta situación de alarma sanitaria. Ten que axilizar a realización de test que deben de facerse con máxima urxencia. Hai que garantir a información ás familias establecendo un protocolo claro neste sentido. En cuarto lugar, hai que garantir tamén unha atención de calidade para todas as persoas que están en residencias de maiores e evitar que se podan dar situacións de desatención provocadas pola baixa do personal que está traballando precisamente por infectarse de coronavirus. E, por último, pedimos transparencia nos datos sobre os contagios e tamén sobre como evoluciona esa cifra dramática de falecementos nas residencias.